Mada Producións somos unha cooperativa galega creada en 2024, nunha pequena vila do concello de Teo, froito da unión de profesionais da xestión cultural que queríamos xuntar ideas e forzas nunha estructura empresarial que fose horizontal e democrática, con valores sociais e cuns obxectivos claros. Impulsar proxectos con personalidade, responsables e sostibles para a sociedade, que axuden a avanzar nunha cultura para todas as persoas. Traballamos en 3 áreas: produción, comunicación e accesibilidade. Encargámonos de todo o proceso de produción de proxectos alleos, como os Xoves de Codax, o Ames Jazz, o Culturgal ou a Selic, e de proxectos propios, como o Festival Repica Balboa, sempre en colaboración con entidades profesionais e empresas coas que traballamos en equipo. Comunicamos a medios e nas redes sociais diversos proxectos musicais, como son Sumra ou a Orquestra Galega de Liberación, e grandes eventos culturais galegos como os Premios Martín Codax da Música. Temos un servizo de accesibilidade innovador e moi necesario, no que contamos coa última tecnoloxía dun sistema de mochilas vibratorias con sistema FM e lazos de inducción. Ademais, coordinamos e asesoramos sobre diversas medidas, intérpretes de lingua de signos, lectura fácil e audiodescripción, e realizamos formacións sobre accesibilidade e inclusión nas actividades e espazos culturais. En Mada Producións producimos, comunicamos e axudamos a que a cultura, como dereito que é, sexa máis accesible para todas as persoas.